Pesca establece o peche da pesqueira de Abadexo mentres o sector busca paliar un problema que se agrava cada ano. O sector xa se queixaba o ano pasado de que non había cota para a captura do abadexo. Agora que o Ministerio de Agricultura, Pesca e Alimentación vende pechar a zona da Oitava que vai desde Finisterra cara ao norte porque o stock estaría a punto de esgotarse, o problema é maior. Pois é un problema enorme para a pesca de beixura, porque nós o mes de noviembre e diciembre, moita flota de pesca artesanal dedícase ao abadeixo. Dedícase ao abadeixo non solamente como pesca casual, sino como pesca dirigida. Vaise no resto do ano, normalmente non se vai a ir porque unha que xa non se captura, xa non é tempo del, pode escoller de pesca casual uns aparellos ou así, pero non é tan grave o problema. E aínda que a flota puido capturar este pescado branco e fresco na novena A que vai dende Finisterra ata o sur ata o Golfo de Cádiz de cara ao 2024, E para o ano, no ICAT, que é onde se fixeron o reparto de cuotas, se estaba falando de que para o Abadeixo este ano sería, se cada para o ano que ven, para o 2024, que sería cuota cero. Creemos que non, que vai haber moito menos do que tiñamos este ano, que xa tiñamos moi pouquiño, pero moito menos, pero que non se cerraría a pescaría. que tamén se estende a outras especies. De casualidade, nas jornadas de celeiros estuve con Héctor Villo, co senador do Caldeiro Nacional, lle comentei a preocupación desde a Federación Gallega o problema que tiñamos, o preocupados que estábamos, a ver como íbamos a facer, e ele me dixo, bueno, aquí estamos falando de palabras de ti a ti, que estaban buscando unha solución, e que xa encontraron un pouco a cuota, unhas 20 toneladas, con uns swaps, uns intercambios, e estaban a ver se conseguían 20 ou 30 toneladas máis con outros intercambios con Portugal ou con outro país do Estado miembro, non? Entón, bueno, a cuestión era a ver cando se pode abrir esa zona, nós que queremos que a ver se pode abrir xa a 1 de diciembre, para que, ainda que non seja unha cantidad moi elevada, pero por menos que estea a pesquería aberta, para que se a pesca casual, pois que se podamos afar este mes, non? Por iso, o presidente da Federación Galega de Confrarías xa mantivo reunións para buscar unha solución a este problema que se agrava cada ano. É o problema que temos cando chega o mes de noviembre e diciembre, que é a época florecente do Badeixo, máis ben para nós, para a pesca artesanal, pois hai barcos de moitas zonas, como a xa te digo, da Oitava C, como a Malpica, como a Fisterre, como a Corcobión, como outras zonas, que sí se dedican ao Badeixo. E na nosa parte tamén, na parte de Ribeira, que nos digamos ao Palangrillo, as zonas de Badeixo, e na parte do sur, na parte da ría de Vigo, na ría de Pontevedra, non? Que sí nos dirigimos a ele. Entón, cando máis nos fai falta ter a cuota. Estamos pasando similarmente con outras cuotas, como é, por exemplo, o tema da raya. Sempre temos o tema da raya mosaica, que este ano xa non abreu. O ano pasado pudemos moi pouquinha cuota, e dá esa casualidade, que a nosas zonas, nas zonas gallegas, nas nosas rías, a especie que máis abunda é a raya mosaica. Entón, non entendemos, non? Parece que queda un mariñeiro que sale a pescar, que queda un pouco frustrado, porque lle veñen unhas rayas e que ten que devolvelas ao mar, non? Porque a maioría ten un alto nivel de supervivencia, veñen vivas, e se que pero claro, a cuestión é que ti non vas a pescar para devolver ao mar, senón vas a pescar para ganar un xornal. E, sobre todo, evitar a cota cero. Que iso é o principal, para que non teñas o problema de salir ao mar, que podes pescar un e que teñas que amarrar o barco, porque as novas normativas da Comunidade Europea é o que che din, cando unha pescaría está en veda, non podes traballar nesa zona ou salir ao mar a pescar en esa zona, por onde que podes pescar un peixe, non? Iso está levamos aí desde enero con esa normativa, entón o que estamos buscando é unha solución. Teremos que gestionarla nós a nosa maneira, a principios de ano, e se cada temos que poñer moi pouquiños kilos para os primeiros meses e deixar un pouco de kilos para os últimos, que tampouco non sería a solución, non? Alonso de Ribeira comercializou este ano 62.000 kilos de abadexo cun prezo medio de case 9 euros.